Vale, pues bueno, chicos, cuando queráis empezamos. Iago, boa tarde, Emilio González para a tarde. Radio Galega. Bueno, a tu análisis do partido, cale? Bueno, pero resumen ou a sensación que nos vamos todos hoxe é de querer e non poder. Creo que tuvemos ocasións suficientes para poñernos por diante no marcador, para levar algo máis que un punto, pero ao final, bueno, este deporte é así. Creo que o equipo fai unha entrada en partido moi boa, cun ritmo altísimo, sendo infinitamente superior ao Avilés. Bueno, creo que si é certo que na segunda parte pois baixamos un pouco o ritmo, non sei se un pouco polo seu posicionamento, polos cambios que nos obligaron a facer as molestias tanto de Iago como de Lago, que sabemos que son xogadores moi incisivos e que nos dan moita verticalidade. Bueno, creo que tamén eles pois souberon ir marcando os tempos de partido en canto a perder un pouco ou baixar un pouco ese ritmo que nos temos. Vámonos fastidiados, non pode ser de outra maneira, pero bueno, creo que no cómputo xeral hoxe merecíamos algo máis. Sacache 12 córners e non sei se esperabas facer máis dano aí, en balón parado. Bueno, creo que na primeira parte temos un par de córners seguidos nos que xeramos cousas, e é certo que hai que acertar nesa situación. Temos unha na segunda parte de Samanes que peina, que para Álvaro moi ben. Creo que temos situacións de cargar área. Despois, evidentemente, tamén hai que ver o que hai diante, non? Creo que o Avilés, se algo ten ou por algo destaca é pola a seguridade defensiva, as líneas moi xuntiñas, e despois xogadores como Babín, como Bautista, xente de moita talla que nas accións a balón parado pois van moi ben. A experiencia e o fútbol habitualmente di que o que perdona paga. Este equipo, falo do Avilés, tamén é moi bo a balón parado, ten o seu adestrador traballa moi ben as situacións de balón parado, ten moitas variantes, ainda por riba ten bons sacadores e xente grande, e nesas situacións tampouco sufrimos, non, con respecto ao que viñamos facendo hasta o momento. Polo tanto, bueno, seguimos, xornada 2, nos gustaría ter canto menos 3 puntos, é o que temos ahora mismo. Hai que seguir traballando para que chegue a vitoria. Si seguimos nesta liña, estou convencido de que a vitoria está máis cerca. Remato, Iago, un novo campo de análisis de segundo partido. Sigues na idea de traer un centrocampista para reforzar a medular? Bueno, xa che dixen na previa o partido. Agora hai unha ficha senior, o perfil de xogador que nun primeiro momento queríamos era algo por aí por dentro diferente. Agora hai que evidentemente ir a outro mercado, que xogadores que se quedaron fora de competición, que están no paro, e a ver o que aparece. Se non nos convence ou se non hai algo que veña a mellorar ou canto menos a darnos algo diferente, pois entendo que tampouco o gastaremos. Vamos a ver o que vai acontecendo. Moi boas, Iago. Falabas na previa sobre todo de que o que querías era que o equipo seguira crecendo. Oxe, quedaste con eso, que o equipo creceu a nivel de xogo, sobre todo o xogo por dentro, por exemplo con Neco Celorio, que entrou moitísimo en xogo, con Carbonell. Quedaste mellor con eso, incluso máis que o punto? Sí, claro, ao final vamos semana a semana porque traballamos para conseguir puntos, pero nós, eu como adestrador e corpo técnico, sempre miramos a medio largo plazo. Esa é a realidade é que o equipo ten que crecer semana a semana. Si seguimos nesta liña, vai a estar a vitoria moito máis cerca, seguro. Creo que hoxe temos ocasións claras. Creo que temos esa de Samanes que para Álvaro, ten outra que vai ao pau, temos na primeira parte situacións de un remate de cabeza de un Zueta, temos Lago tuvo dúas de meterse dentro, tirar e non encontrou portería. Segunda parte hai situacións de Jorge nada máis entrar que se lle escapa no último momento ese último control. Quero dicir, o difícil no fútbol é xerar as ocasións, despois hai que metelas, evidentemente. Faso cómputo xeral, pois como dicía o teu compañero, non teño os datos porque non os mirei ao terminar, pero 12 corners,
non sei cantas situacións de finalización, non sei canto xogo en campo contrario, canto tempo estuvo o Avilés defendendo. Bueno, hai que seguir nesta liña, esta é a idea de fútbol que temos, esta é a nosa posta en escena para esta tempada e para esta categoría, e ao final, pois mira, hai partidos que con unha marcas e levas os 3 puntos, e hai outras veces que tes 5 ou 6 e non marcas e, bueno, a veces hasta perdes, o sea que a seguir traballando, que isto acaba de comezar. Comentabas de posibles molestias de Iago e de Lago Junior, foi por iso os cambios o descanso? Sí, os cambios son pedidos por eles. De feito, Lago non lo pediu xa na primeira parte a falta de 5 minutos, o deixamos no campo para non perder unha ventana, xusto neses últimos 5 minutos é cando ten aquela ocasión clara que recorta dentro, se lleva aí fora. Bueno, esperamos o descanso e Iago, pois bueno, estábaselle cargando o cuádriceps, Lago isquio. Ao final, bueno, non queremos nin forzar xogadores na xornada 2 pensando o que hai por diante, nin tampouco queríamos perder ventanas ao largo do partido pensando en que cousas poderían pasar na segunda parte, así que facemos esa primeira ventana no descanso que non conta, e despois, pois bueno, ir un pouco pois vivindo o partido, o que vai pedindo, e así foron os seguintes cambios. Esa última pola miña parte. O VAR interveu 3 veces. Cal é a tua opinión un pouco deste VAR que hai na primeira federación, que pon tamén o foco en vos os adestradores, non? Que tedes que saber ben cando utilizar esa ferramenta e cando non? Sí, mira, faloche, por exemplo, da miña petición, non? Hai unha falta de Guzmán sobre Carbonell por atrás, tiña tarxeta. Cando nos recibimos a formación sobre o videoanálisis, por chamalo de alguna maneira, se nos comentou que o mellor pedindo unha xogada aparecía na revisión algo previo, non? Eu pido unha tarxeta vermella, sabendo que non era vermella, pero confiando en que o VAR vise que era amarilla. Sería a segunda amarilla e quedaría o Avilés durante 20 minutos mínimo con un menos, 15-20 minutos, non recordo exactamente. Entón, a petición é un pouco esa, non? É buscar un pouco ese beneficio de revisar a xogada. Sigo pensando que podía ser amarilla, ao final o árbitro pois non o ve así. E bueno, despois pois no videoanálisis dese posible penalti, pois bueno, decidiu que non era. Ten cousas boas e malas como todo. O que non me gusta ou o que non me acaba de convencer é o tempo que se perde, porque hai momentos de partido, non? Igual que antes do partido, é certo que xogamos ás 2:15, en setembro todavía verán, fálase dese parón de auga, eu digo que non, precisamente porque hai momentos de partido no que non me interesa como equipo que nos paren o ritmo de xogo, non? E creo que tanto no vídeo análisis da primeira parte que piden como no segundo, pois estábamos nun bon momento de xogo que se non paramos eses 3-4 minutos, pois ti estás en dinámica de circular o balón rápido, de querer atacar, e aí o equipo rival, pois bueno, tamén se beneficia deso para baixar un pouco as pulsacións. Bueno, estou seguro de que co paso do tempo tamén se controlará un pouco eso, así como ahora tamén puseron a norma dos 8 segundos do saque de porteiro para non perder tempo. Seguro que neste caso co VAR de low cost ou de primeira ref, pouco a pouco os árbitros se irán dando conta de que tamén os adestradores os usaremos para sacar ventaxas e irán un pouco pois pulindo o como usalo. Moi boas, Iago. É que ademais no caso do VAR, que perdona que incida, as imaxenes son tremendas, o sea, non se ve absolutamente nada en ninguna das imaxenes, non valen absolutamente nada para resolver, non? Eso sería algo para mellorar, porque senón dá impresión precisamente xusto o que tú acabas de decir. No primeiro tempo cortamos o xogo completamente cando mellor estáis levando o peso do partido, e iso pode ser un arma para os adestradores precisamente para un culambric que non debería de existir, polo menos xa no inverno, non? Sí, totalmente. Bueno, non sei,
en ningún momento vexo as imágenes porque Nós tampouco, xa te digo, estábamos vendo arriba e non víamos nada. Sí, o que ao final tamén nos piden é que non sei nin exactamente onde están as cámaras, non sei exactamente cal é a visión que ten o árbitro. Despois cando ves o partido, evidentemente a cámara da televisión é unha desde unha perspectiva, fai un zoom desde unha perspectiva desde onde está. Bueno, entendo que eles teñen outras perspectivas de cámara. Bueno, insisto, todo o que sea para mellorar benvido sea, pero evidentemente feita a lei tamén está feita a trampa, non? Neste sentido, e creo que que vai ir evolucionando o gallaque para sacar beneficio para o que realmente é, non para perder tempo. Xa para rematar, en Madrid necesitaba remontar e cambias punta por punta, hoxe volves a non xogar con 2 puntas, é unha filosofía de xogo, pura e simplemente, non soles utilizar habitualmente, como se suele dicir, nin a desesperada, non? Xogar con 2 novos. Bueno, é que eu ose o análisis de partido, que me podo equivocar perfectamente, ao final facemos un análisis do rival toda a semana, facemos un plan de partido e despois hai cousas que van pasando no partido que as tes que ir vivenciando e que tes que ir un pouco pois tomando decisións en directo, non? Por dicilo de alguma maneira. Eu creo que hoxe o equipo está moi ben circulando a pelota rápido de lado a lado. Para circular a pelota rápido de lado a lado para facer dano a unha estrutura de 4-2-3-1 como facía o Avilés, pois continuamente tes que ter 3 xogadores mínimo por dentro. Se pos un segundo punta, obligache a xogar máis directo, buscar máis área, pero non serían ataques un pouco máis verticales, por dicirlo de alguna maneira, pero tamén fijadevos o que os adestradores pensamos, ou eu no meu caso, eles fan un cambio moi interesante, que é quitar a Kikal e meter a Isi Ross para que quedase descolgado. É un xogador que el solo con espacios fai moito dano, polo tanto, aínda ese movimento de Dani neste caso faime creer máis na nosa idea, é dicir, o que necesitábamos era xente en medio campo para ter máis o balón, para hundilos máis, e se Isi Ross quere correr, que corra desde a súa área e non desde medio campo, non? Moitas veces pensamos que por poñer máis atacantes vas a atacar mellor, e poñer máis defensores vas a defender mellor, e non é real eso. A nosa idea clara é defender co balón, xerar situacións de ventaxa. Creo que hoxe o partido pedía xogo por fora, nunha primeira parte con Lago e con Pastrana pernas cambiadas para girar o xogo rápido, nunha segunda parte acabamos con pernas naturales para meter centros ao área, e houbo centros ao área. Que pasa? Que si é certo que acabamos solo con un Zueta, porque tamén o debir do partido, os movimentos que fai o Avilés, tamén nós temos que contrarrestar sin perder a nosa idea. Eso non quita que chegue un partido en que acabemos cunha liña de 3, con 2 puntas para cargar área, bueno, pero creo que o equipo se mantuvo hasta o final. Non recordo ninguna situación na que nos transitaran xerando peligro. Creo que todas as situacións as defendemos moi ben. Eu creo que hoxe faltou acerto. Eu creo que se hoxe gañáramos un 0, se metéramos algunha desas, estaríamos todos contentísimos, estaríamos todos vendo pois o lado positivo desto e pensando no futuro con optimismo. Eu sigo pensando o mismo, e realmente o creo, porque creo que hai unha evolución. A semana pasada temos dúas nos 5 primeiros minutos, non somos capaces de metelas, cambiaríanos o partido totalmente. Oxe, creo que ao largo do partido, ademais, en diferentes momentos de partido, non é que fóramos chisposos, entramos nos primeiros 15 minutos, xeramos 3, pero despois o resto do partido non volvemos a facer nada, sino todo o contrario. Creo que o equipo nos minutos finales xera ocasións, é dicir, vai hasta o final pensando en gañar o partido, en Teresa, e ainda por riba, pois creo que tamén que o Enzo Carro pois tamén nos axudou, non? Creo que hoxe o afeccionado, a xente que viu hasta aquí, estuvo co equipo, animou, apretou e apoiou o equipo hasta o final, e isto entre todos é o que nos vai a dar de aquí a un tempo, pois estar onde queremos estar e ter unha temporada como todos queremos, bonita, ilusionante e conseguir grandes cousas. Hola, Iago, boa tarde. Hola. Hoxe foi titular Josep Gallá e tamén cambiaches de perfil a José Amo, de esquerda a dereita. Cales foron as principais razóns para estas dúas ubicacións? Vale, neste caso o cambio de central que entrase Gallá por Trigueros con respecto á semana pasada e xogar no perfil zurdo ten que ver con físico, ten que ver con xogo directo, ten que ver con correxir situacións de carreiras.
ten que ver con balón parado, porque sabíamos que era un rival que tanto defensivo noso como despois en ofensivo, que haya un xogador que nos dá moito desto, e despois o cambio de Amo en dereita para buscar un pouco asociacións, non? O Amo, perdón, é un xogador que ten unha capacidade de filtrar balón moi boa, aínda por riba con un xogador como Iago ao lado, creo que podíamos xerar situacións de ventaxa nese posicionamento do Avilés, con extremos moi cerradiños, situacións de tanto cambio de orientación directo de Amo, a perna natural, como situacións de poder xogar hacia diante, tanto con Iago como cos compañeiros por dentro. E por outro lado, Iago, hoxe xogou Santi Samana e xa comentabas onte que tivo esas molestias antes do partido de Valdebebas. Como o biches físicamente e como o biches tamén a nivel cualitativo? Ben, importante. Eu creo que hai varios xogadores que todavía non están nin o 60% físicamente, non? Eu creo que Pastrana fai unha primeira parte moi boa, pero tamén no último tramo de pretemporada estuvo 2 semanas parado. Creo que todavía nos ten que dar moito máis. Samanes é outro xogador que todavía ten que cargar baterías e dar moito máis nivel. Lago Junior, un Zueta, estes xogadores que chegaron no tramo final de pretempada, e despois creo que hai, bueno, pois eso, a xente de dentro, neste caso Carbonell, que xogou os 90 minutos, non é nada fácil xogar aí, non equivocarte, dar sempre pases con vantaxe. Creo que o equipo todavía ten que crecer tamén a nivel condicional. Tamén é certo que non foron fáciles as 2 primeiras semanas en canto a gestión, control de cargas e estruturas semanales. A Federación nos está avisando hacia final de semana o que vai a ser o seguinte fin de semana, o cal che rebenta todo. Non é o mismo ter un cuadrante fixo no que ti sabes que xogas os domingos ou como moito o sábado e xerar pois ese día seguinte de adestramento ou non, ter ese martes libre sempre, saber que o mércores e o xoves son os días de carga nos que podes traballar, que o venres xa empezas a baixar carga para competir a fin de semana, non? Non é o mismo que cambie un día, que de repente empezas un viernes, outro día un sábado ás 2, a semana seguinte un domingo ás 6, cambiache totalmente o plan de adestramento. De feito, esta semana pois temos adestramento mañán, íbamos a dar lunes libre, volvíamos martes a mañán, vamos a volver martes a tarde, vamos a intentar dar ao equipo 48 horas de descanso e intentar gestionar na mellor maneira posible dentro do que podemos, o seguir adestrando para que o equipo vaya arriba, pero tamén tendo claro que temos que crecer a nivel condicional. E a diferencia do que moita xente pensa, mellorar físicamente ten moito que ver co descanso. Así que, bueno, a ver se a partir desa famosa xornada 4 nos van avisando con 2-3 semanas de antelación e podemos ir tamén gestionando a nosa vida personal, que tampouco é fácil. Que tal, Iago? Moi boas. Hubo un nome en particular que é o de Neco Celorio. É bastante sorprendente, ou parece dende fora, como un rapaz tan novo entende tan ben o xogo. Bueno, para eso vivo aquí, por eso o fichamos, é un xogador que coñecemos ben o corpo técnico, eu personalmente enfrenteime a él moitas veces, sabía do perfil de xogador que era e creía que dentro deste proxecto e desta plantilla, tal e como a temos confeccionada, que nos iba a axudar moito. Bueno, hai que pensar que Neco Celorio, Chus Alba son sub-23, acabamos cunha banda dereita sub-23 con John Merino e con Jorge. Creo que son xogadores con moita proyección, con moito futuro e que ainda por riba no presente nos poden dar moitas cousas. Isto ao final pois vai desto, non? Neco Celorio é un xogador que leva 2 partidos con nós. Estamos xogando unha cousa algo diferente ao que ele estaba acostumbrado pois no equipo do que ven, non? Creo que se está adaptando moi ben, creo que está entendendo moi ben e creo que co paso das semanas nos vai a dar moito máis. Nos ten que dar el, nos ten que dar Chus, nos ten que dar todos os xogadores. Insisto, hoxe voume fastidiado polo resultado, pero voume contento porque vexo que o equipo empeza a xogar como eu quero, empeza a facer as cousas como eu quero. Agora hai que mantelo no tempo e acertar. Isto vai de metela, non? E a diferencia
nas distintas categorías e a capacidade de acerto. Esta é unha categoría super igualada, nadie regala nada, vai a ser complicado, pero bueno, o temos claro e o equipo vai a crecer. Sobre o que comentabas antes, cambiando de tema, do tema da formación que vos deron sobre este novo VAR, van a rearbitrar entre comiñas todo, é dicir, por exemplo, se tú mandas a revisar un penalti e hai unha falta clarísima frontal del área, van a pitar esa falta, ou unha tarxeta amarilla, van a volver a... Supuestamente é así, claro. Si hai un penalti, pero previo a ese penalti hai un fora de xogo, hai unha falta anterior, eles van a pitar esa falta anterior. Digamos que van a non dar o que ti pides, pero cando revisan ven que hai outra cousa. Por iso eu pedín unha tarxeta vermella, vale, para que revisasen, e se non era vermella, pois polo menos que visen a amarilla, pero non foi así. Vale. Moi ben, gracias. Venga, buen día.